Ola, benvidos a Orixe e Calidade. No programa de hoxe veremos como está a influir a climatoloxía tan húmida nos viñedos da denominación de orixe Rías Baixas. Tamén lles falaremos da promoción especial que acaba de sacar a ruta do viño Rías Baixas, o seu pasaporte especial de Semana Santa. Comezamos. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas, pídeo polo seu nome. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. Para máis información, diríxese aos nosos distribuidores ou ao seu proveedor habitual. Por mor da chuvia en algúns viñedos como este aínda non se remataron as labores de poda e xustamente agora que están asomando os primeiros brotes hai que ter especial coidado. Este clima tan chuvioso está a ser moi malo para as labores de campo á intemperie e aínda podemos ver nos viñedos da DO Rías Baixas viticultores coa poda sen rematar. O traballo faise máis lento coa choiva, evidentemente. Hai días que non se pudo traballar debido á choiva abundante que hubo nesos días. Despois, aparte que se ralentiza o traballo, a labor de atado, que nos atamos con máquina eléctrica, as máquinas non é conveniente traballar con elas con choiva algún tempo mollado, xa que senón o fío non se engrana ben, co cual as máquinas suelen atascarse bastante, co cual aínda retrasas máis as labores de poda. Este técnico de campo advirte que coa primavera xa comezada hai viñedos onde xa asoman os primeiros brotes e nestes casos hai que ter especial coidado de non romper as xemas. Que apuren porque a brotación vai ser a hora que veña que suba a temperatura, a primavera empezou onte, suba a temperatura, a brotación vai ser grande, vai ser rápida, co cual se non se está podado, se ainda quedan labores no campo que facer de poda ou atado, o que se pode é negativamente romper algún brote novo. É máis complicado, digamos, a poda e o baixar os labores, que sempre pode haber máis riesgo de rotura de brotes, que non o atado. O atado xa tes o mellor 5 ou 6 labores xa por cepa, co cual o atado pódese facer con máis cuidado e evítase a rotura dos brotes. A pesares das presas non hai que esquecerse das medidas de prevención. Cada cepa estes viticultores desinfectan a ferramenta de poda cun funxicida bactericida e logo os grandes cortes cóbranos cun cicatrizante a base de aceite e cobre a fin de evitar problemas nas vides, sobre todo relacionados con llesca e outras enfermidades da madeira. Nos o sellado dos cortes facémolo todos os días, porque se o sellado non o faz no mesmo día, unhas horas cercanas ao corte, xa o que queres evitar que o desarrollo de hongos ou que se vai a secar ese corte, xa o estás impedindo, non? Entón, facemos sempre unha desinfección cunha pasta que facemos nós a base de aceite e cobre, dámoslle sempre nos cortes, para evitar eso, alguna proliferación de hongos e que se desarrollen enfermedades como a llesca, que nos últimos anos estamos vendo que nas plantacións está se desarrollando de unha forma moi rápida. É unha enfermedade que a principios de brotación non o ves, hasta despois de floración non ves que realmente esas plantas están enfermas con esta enfermedade, e cando se empeza a madurar a uva é cando ves que as follas que collen unha decoloración internervial, empeza secando e os racimos queda a uva moi... non queda o racimo compacto, non colle graduación alcohólica, incluso, non colle acumulación de azúcar, que impide despois unha graduación alcohólica aceptable, pode chegar incluso á mortandade da planta.
Tras a poda e o atado da viña é o momento para aplicar tratamentos preventivos na madeira, prestando especial atención ao fungo da escoriose, que se desenvolve nun clima húmido como o que estamos a ter. Unha vez que teñamos as labores de poda feitas, o que damos un tratamento de aceite de cobre se non está xa brotada a viña. O aceite que nos vai facer é mitigar un pouquiño as posibles plagas de ácaros e cochinillas que poida haber na planta, que pasa en estado invernante, e o cobre porque é un bo fungicida para tratamento de madeira, para evitar as enfermedades de madeira. E xa cando empeza a brotación, os primeiros brotes, o que damos é un tratamento a base de mancocef, que é moi importante. Este ano é moi importante aplicalo, dado que o mancocef, aparte de que é unha materia activa que nos pode prever ou curar algunha enfermedade fúngica tipo mildio, é un bo produto para evitar a escoriosis. A escoriosis é un hongo que se desarrolla principalmente nas primeiras etapas de desarrollo da planta, nos primeiros brotes, cando a pluviometría na primavera é abundante, co cual as esporas neste ano de escoriosis, que xa están ahora na madeira invernante, dado que se deron as condicións de pluviometría abundante, pode haber desarrollo de escoriosis nas primeiras etapas de desarrollo no desborde. En canto aos restos de poda nesta plantación aproveitanos para abonar o chan, tritúranos pero non os mesturan co solo. Desborzamos, non facemos laboreo, co cual quedan as vides trituradas na superficie, non as enterramos porque podemos provocar algún desarrollo de armillaria, sobre todo, entón o que facemos é solo desbrozamos, e noutra fila é onde facemos o laboreo e aplicamos os abonos que precisa o suelo para equilibralo. Así, unha fila así e outra non fan labores no solo para, en función das analíticas, facer emendas de abono con materia orgánica ou cal. Fixemos as analíticas de suelo, como podes comprobar na plantación, o que facemos é unha fila así, unha fila no, facemos laboreo. Nesa fila o que facemos é aplicándolle primeiro as enmiendas, en cuanto a calcio ou materia orgánica se o precisa, e despois xa máis adiante, a finales de abril, é cando lle aplicamos os abonos químicos, xa que a planta vai necesitar a partir de abril-maio para a extracción do suelo. Digamos que a planta nun principio brota coas súas propias reservas, e despois en abril-maio cando empeza a extracción dos elementos que precisa para a floración ou para o seu desarrollo do suelo. Co cual é importante ahora mismo corregir as enmiendas en cuanto a calcio e materia orgánica, calcio para regular a acidez do suelo e a materia orgánica para que haya un certo nivel de fertilidade no suelo que despois poida ser favorable para que a microfauna que hai no suelo descompoña o que nos lle aplicamos para que sean receptivos pola planta. As chuvias atrasan os traballos de campo, pero ir acompañadas de frío, como está a acontecer, son positivas para a planta. A climatología foi moi adversa en cuanto á choiva, que nos impide traballar no campo, pero aparte tamén hubo unha temperatura fría, co cual digamos que a planta ainda está un pouquiño asentada, ainda non empezou a brotar, en algunhas zonas que están mellor orientadas e empezan, que se podou con moita antelación, empezan a brotar algo, pero bueno, a climatología tamén nese punto foi bastante favorable para que a brotación se este retrasando tamén un pouquinho. Bueno, pode ter incidencia positiva en cuanto que as cepas pasaron un inverno tranquiliño, ben asentado, o período de letargo foi favorable, co cual vai vir unha brotación regular, non como ano pasado, que por exemplo no ano pasado que tuvemos foi unha sequía moi abundante, co cual a brotación foi moi irregular. Este ano hubo bastante pluviometría, hai humedade no suelo, só falta que veña un pouco de temperatura e a planta vai brotar moi homogénea. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4. El herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. Para máis información, diríxese aos nosos distribuidores ou ao seu proveedor habitual. Dado o éxito que tiveron o ano pasado, a Ruta do Viño Rías Baixas vende sacar novamente o seu pasaporte especial de Semana Santa que permitirá, con promocións especiais, disfrutar do enoturismo.
A Ruta do Viño Rías Baixas volve a lanzar unha promoción especial con motivo da Semana Santa. Falamos do pasaporte que permitirá dar a coñecer o patrimonio vitivinícola de Rías Baixas con máis de medio cento de promocións. Desde a Ruta do Viño Rías Baixas vamos a poñer en marcha un pasaporte especial para a Semana Santa que ten unha validez desde o sábado 23 de marzo ata o domingo 7 de abril. Con esta campaña o que pretendemos é animar a xente a que veña a coñecer a Ruta do Viño. Ofrecemos máis de 50 promocións diferentes repartidas en 4 das subzonas da ruta, desde a Ribeira de Ulla, que está próxima de Santiago de Compostela, aquí no Salnés, ou tamén no Rosal e Condado de Tea. Esta é a segunda edición. O éxito que tivo este pasaporte de Semana Santa o ano pasado levounos a repetir a experiencia e non descartan incluso editar un novo pasaporte para outras épocas do ano. Este é o segundo ano que sacamos o pasaporte especial en Semana Santa. De feito, repetimos a experiencia porque o ano pasado vimos que tivo moi boa acollida. Editamos como uns 6.000 pasaportes que repartimos entre as oficinas de turismo e os establecementos asociados, igual que vamos facer este ano. Vemos que a xente que tivo moito interese, que repetía, que facía diferentes establecementos precisamente por esas actividades especiais que ofrece o pasaporte. Entón, vemos que ademais en Semana Santa é unha época na que moitos galegos pasan as súas vacacións en Galicia e que buscan facer algo fora do habitual, romper coa súa rutina. Moitos deles tamén son anfitrións, reciben a familiares, amigos e queren leválos tamén a un sitio especial. Entón, aproveitamos esta temporada para que a xente coñeza o que é o mundo do viño nas Rías Baixas e que tamén ofreza a todos aqueles que veñen a visitarnos. Participan 41 establecementos, 2 máis que o ano pasado, desde adegas, restaurantes, pasando por museos ou comercios especializados no mundo do viño. Para disfrutar das propostas, haberá que contactar previamente coas entidades colaboradoras e logo amosarlles este pasaporte, que xa se pode conseguir nos locais da ruta ou nas oficinas de turismo. Editaremos uns 10.000 pasaportes que poderán conseguir nos establecementos asociados que participan nesta promoción da Ruta do Viño, tamén nas oficinas de turismo do noso territorio, e despois tamén se pode conseguir a través da nosa página web ou incluso das redes sociais. A nosa página web que é rutadelvinorriasbaixas.com ou de Facebook, Twitter, etc. Por outro lado, dicir que forman parte destas 50 promocións máis de 40 establecementos socios e que encontramos desde adegas, destilerías, alosamentos, restaurantes, museos, sardíns e viñedos, comercios especializados, que temos unha amplia variedade de propostas para todos os gustos. Entre as promocións destaca, por exemplo, unha cata de viños en rama como a que ofrece Adegas Pazos de Lusco en Salvaterra de Miño. Unha das propostas que máis interés están suscitando, por exemplo, é a cata de viños en rama. Os viños en rama son uns viños que todavía non están no seu proceso final, senón que están en elaboración, por decirlo de algún xeito. Nestes viños podemos percibir as diferencias que se aprecian dependendo das parcelas ou dos terreos dos que se obteñen, que despois, normalmente cando se comercializa o que se pretende é conseguir un viño moi homoxéneo. Neste caso, o que podemos percibir son as diferencias no sabor, na tipoloxía, dependendo da parcela na que se obtivo. Outras adegas, como Mar de Frades, en San Martiño de Meis ou Cotorredondo, nas Neves, ofrecen coas súas visitas degustacións dos seus escumosos. As actividades que tamén están provocando moito interese é a cata dos espumosos, que é un produto novo que sacaron este ano o Consello Regulador e que algunha das adegas daqui do Salnés ou incluso do Condado de Tea ofrecen coas visitas ás adegas. Con este pasaporte, o visitante da Ruta do Viño Rías Baixas gozará de descontos de ata o 50% en visitas e actividades. Noutros casos, incluso de visitas gratuitas en adegas e monumentos, e tamén de prezos especiais en compras, de obsequios e de promocións en aloxamentos. Outra das cousas que tivo moito éxito o ano pasado era, por exemplo, os descontos na compra de viño. Moitas das adegas ofrecen descontos especiais durante esta Semana Santa para a compra de viño e vemos que, por exemplo, moita xente de fora aproveitou para levar unhas botellas a casa, levaras a Madrid, a Barcelona, etc., precisamente por estos precios especiais. Tamén incluso hai restaurantes que facendo un gasto mínimo danche participacións para participar nun concurso no cual sortean lotes de viño. Hai algúns establecementos que coa compra de viño te obsequian tamén con un detalle, con unha botella de viño. A verdade é que son pequenos ganchos para atraer a xente que coñeza un poquinho máis sobre o patrimonio do viño en Rías Baixas. Desde a Ruta do Viño Rías Baixas confían en repetir o éxito do ano pasado, cando este pasaporte conseguiu captar a atención dos amantes do viño e tamén daqueles que buscan gozar dunhas vacacións diferentes. O desborre
e convinte protexer o viñedo de posibles ataques de fungos. Recomendamos usar un oxicloruro de cobre concentrado de alta calidade, mollando ben todas as partes da planta. Para combatir as malas ervas, aplicar un herbicida sistémico antes da brotación. É un consello de Singenta. Para máis información, diríxase aos nosos distribuidores ou a seu proveedor habitual. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Achegámosles agora a outras novas do sector. A DO Rías Baixas protagonizou un seminario sobre os seus viños en Oslo, Noruega. Foi no marco da Feira de Viños e coincidindo tamén cunha feira de turismo que organizou Tour España. O xornalista noruego especializado en viños españois Vidar Kenneth Johansen dirixiu este seminario no que se degustaron 8 caldos de Rías Baixas e no que participaron 45 importantes prescriptores de viño noruegos. Noruega atópase no top 10 das exportacións de viños de Rías Baixas, concretamente na 9ª posición con máis de 83.000 litros e máis dun 11% de crecemento en 2012. Bodegas Martín Codas organizou un sorteo na súa páxina oficial de Facebook para dar a oportunidade de visitar a adega en Semana Santa. A convocatoria xa está aberta ata o martes 26 ás 11 da mañá. O gañador darase a coñecer na mesma páxina ese mesmo día á 1 da tarde e recibirá como premio unha visita ás instalacións da adega para 2 persoas, unha degustación dos viños Martín Codas e Martín Codas Lías e como se que o levarase unha botella en formato magnum de Martín Codas. A visita terá lugar o sábado día 30. Martín Codas sorteará tamén unha visita a Bodegas 4 Pasos no Bierzo, León. Un grupo de estudiantes de Erasmus da Universidade de Vigo participou esta pasada fin de semana nunha xornada de enoturismo en Pazo Bayón. Os mozos procedentes de Alemaña, Francia, Italia, Brasil, México, Porto Rico e Taiwán, entre outros países, quedaron maravillados ante a beleza da singular finca pertencente á cooperativa Condes de Albarei. Os estudiantes finalizaron a xornada coa degustación do selecto albariño Pazo Bayón 2011, galardoado este ano como mellor branco con DO de España pola prestixiosa guía Vivir el Vino. O Club de Golf La Toja acollo vindeiro luns ás 9 da noite unha cata de viño da adega Eladio Piñeiro, amparada pola denominación de orixe Rías Baixas. Entre os caldos a degustar están os albariños Envidia Cochina, colleita 2011, e o Flore do Carme 2009. Os viños poderán maridarse cos pinchos elaborados polo chef Alex Rodríguez, unha tosta de solombo co porco ibérico con landra caramelada, croquetas de xamón ibérico, tosta de pementos asados con ventresca, brocheta de chipirón na súa tinta, tostas de foie ou risoto de verduras. Pois ata aquí o programa de hoxe, xa saben, Orixe e Calidade volve a vindir a semana os seus horarios habituais. Ata entón, disfruten. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. Para máis información, diríxese aos nosos distribuidores ou ao seu proveedor habitual. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome.